Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal, saúdos? Moi boas tardes. Estamos ca información nesta xornada de xoves, día 28 do mes de maio. Estamos na radio e na televisión de Cerceda. Hoxe lles a falar de un pleno ordinario que haberá esta noite a partir das 9, que poden seguir aquí en directo na radio e na televisión de Cerceda e tamén se queren por internet, en directo na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Saberemos os puntos do orden do día. Tamén na xornada de mañán haberá un contacontos na Silva, mellor dito, será un obradoiro moi interesante para os máis pequenos da casa. Falaremos dos campamentos de verán que ten aberto plazo para anotarse. Esta fin de semana se celebra a edición número 18 do torneo de fútbol base Concello de Cerceda, mañán venres, sábado e domingo. Xa coñecemos o cartel das festas do San Antonio en Cerceda. O luns que ven abre o plazo para comunicar as fogueiras do San Xoán e tamén informamos que a partir de mañán se suspenden os permisos de queima. Falaremos da Comisión de Festas de Queixas, falaremos do programa Verán Saudable, unha actividade a que se poden anotar tamén, estamos nos últimos días para elo. Falaremos de doazón de sangue, que haberá o vindeiro luns, se poderá doar sangue en Cerceda. Da ITV de Maquinaria Agrícola vai estar no mes de xullo na Silva. Falaremos do parque acuático que abre o 10 de xuño e da piscina da Silva, que vai a ter unha taxa para esta temporada. E recordamos tamén que estamos nos últimos días para novas plazas nos cursiños de natación. Abriu o plazo onte para o programa de benestar en balnearios e lembren que tamén poden anotarse ata o 5 de xuño, o programa Bos Días Cole. Por último, en canto ao tempo, mañán será unha xornada prácticamente igual a de hoxe. Como decíamos ao principio dos titulares, falamos do pleno ordinario que ten lugar hoxe xoves ás 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello, na segunda planta da Casa Consistorial. Un pleno ordinario que ten como puntos no orden do día: o primeiro será a aprobación da declaración de especial interese municipal da obra de Sogama para a construción dunha planta de recuperación de residuos textís. O segundo punto será a aprobación da modificación inicial da ordenanza fiscal número 20, reguladora da taxa polo uso de piscinas, instalacións deportivas e outros servicios análogos. En este caso sería unha taxa na piscina municipal da Silva para aqueles que non estén empadroados no Concello. O terceiro será a aprobación inicial de fiscalización e control. Primeiro tamén haberá dación de conta de decretos da alcaldía, mocións, rogos e preguntas como corresponde a un pleno ordinario. Un pleno ordinario, insistimos, que será hoxe xoves a partir das 9 da noite no Salón de Plenos do Concello. Se queren poden seguilo en directo a través da radio, da televisión de Cerceda e da nosa canle de YouTube TV Cerceda. Mañán venres hai un contacontos na Silva, ou mellor dito, un obradoiro de microbioloxía. Este venres, mañán, día 29, ás 5 da tarde, na Biblioteca Municipal da Silva, para nenos de 5 anos en adiante, de 5 a 14 anos, haberá un obradoiro chamado Descubrindo o Mundo da Microbioloxía, a cargo de Fani Medio Ambiente, Descubrindo o Mundo da Microbioloxía. Ali, todos os nenos e nenas que vayan, pois saberán que hai nun charco, porque as plantas son verdes, que é unha célula e porque temos todos os seres vivos. Todas estas preguntas e moitas máis poden contestarse con 4 cousas: con un microscopio, con un pouco de auga, un anaco de cristal e moita curiosidade. É un obradoiro dirixido a todos os pequenos da casa que lles interese todo o que nos rodea, incluso aquilo que non poden ver, pero que a súa grande mente certifícalles, ou neste caso, lles di que está aí, está datado para que poidan entender dunha forma sinxela e divertida e que poidan dar os seus primeiros pasos no interese no mundo da microbioloxía. Unha interesante
xornada o obradoiro mañán venres 29 de maio na Biblioteca Municipal da Silva. As plazas son limitadas, teñen que anotarse previamente no 981 68 50 01, que é o teléfono xeral do Concello polas mañáns, ou se queren presencialmente achegándose á planta baixa da Casa do Concello. Continúa aberto o plazo para anotarse os campamentos de verán que o Concello de Cerceda pon en marcha un ano máis para a conciliación da vida familiar e laboral durante a época estival. O Concello de Cerceda organiza 2 campamentos de verán, un na Silva e outro en Cerceda, para nenos escolarizados ata os 14 anos. O plazo vai a estar aberto ata o 16 do vindeiro mes de xuño e se ofertan 5 quendas, dende o 26 de xuño ata o 2 de setembro, 5 quendas. O horario vai a ser de 9 da mañán a 2 da tarde, de 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a venres. Existe a posibilidade de un horario ampliado, que sería de 8 da mañán a 3 da tarde, sempre que haxa suficiente xente anotada. O precio por quenda vai a ser de 50 euros ou de 70, dependendo se é horario ampliado, e os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. Van a realizar actividades como xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao aquapar, cociña e ademais terán merenda a media mañá. En Cerceda vai a ser no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal. En a Silva vai a ser no local social e no colexio. Insistimos, o prazo para inscribirse nos campamentos de verán remata o 16 de xuño e poden facelo no rexistro do Concello na planta baixa da Casa Consistorial ou pola sede electrónica na web municipal. Falámosles agora do torneo de fútbol base que esta fin de semana, xa a partir de mañán, se celebra en Cerceda, a edición número 18 do torneo de fútbol base que organiza o Concello de Cerceda. Será mañán venres, sábado e domingo. Como decimos, a 18ª edición nas categorías biberón, prebenxamín, benxamín, alevín, infantil e cadete. Para organizar todo isto colabora o Clube Atlético Cercedense, a Real Federación Galega de Fútbol e a Asociación Coruñesa de Epilepsia. O campeonato se disputará nos campos de fútbol do Roxo, onde se espera reunir a máis de 1000 xogadores e máis de 4000 persoas pasarán por esa zona, entre familiares e aficionados. Participarán 56 equipos pertencentes a 16 entidades de unha dúcia de concellos distintos. O torneo amplía este ano a súa duración a 3 días porque incorpora como novedade a categoría biberón, que será mañán venres. Esa é a categoría biberón. En calquera caso, a Asociación Coruñesa de Epilepsia tamén vai instalar un stand para darse a coñecer nas instalacións deportivas. Mais temas, falamos agora da festa do San Antonio en Cerceda. A Comisión de Festas da Parroquia de Cerceda deu a coñecer xa o seu cartel para a festa do San Antonio, que vai a ser o sábado 13 do vindeiro mes de xuño. Van a ser sábado e domingo 13 e 14 de xuño. O sábado comeza con dianas e alboradas a partir das 10 da mañán. Logo hai misa na honra ao San Antonio e na sesión vermú estará, en este caso, haberá un grupo musical. Pola tarde terá lugar a partir das 6 a primeira edición do Gran Prix. A noite, gran verbena co orquesta Fania Blanco Show e disco móvil impacto co DJ Bermúdez, e o domingo 14 tamén hai dianas e alboradas, hai unha macro sesión vermú co dúo Deluxe e o DJ Javi Eiroa. E tamén neste mes de xuño, mes que ven, serán as fogueiras do San Xoán. E para elo, para poder facelas no día propio do San Xoán, na víspera do San Xoán, nesa madrugada, nesa noite, hai que facer unha comunicación previa. A celebración do San Xoán é o día martes 23 de xuño. E o próximo luns que ven, día 1 de xuño, ábrese o plazo para facer as comunicacións para a celebración das fogueiras do San Xoán. Estas poderánse as comunicacións enviar por correo electrónico á dirección medio.natural@cerceda.es ou chamando por teléfono o teléfono do Concello de Medio Ambiente
881 04 67 76. O plazo remata o día 19 de xuño. No Concello únicamente se recollen solicitudes para a noite do San Xoán, que lembren é do 23 ou 24, fora desa data deberán solicitar permisos de queima chamando o 012 se é que non nos atopamos en período de máximo risco de incendios. E precisamente, período de máximo risco de incendios, xa estamos debido a esta ola de calor. E por elo, a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Medio Rural, suspende temporalmente dende mañán venres 29 ata novo aviso os permisos de queima de restos agrícolas e forestais de particulares. A evolución da situación meteorolóxica condiciona esta decisión para prevenir posibles incendios forestais. Lembren que se vostede detecta un lume, pode avisar urxentemente o teléfono 085 e a partir de mañá suspendidos temporalmente os permisos de queima. E tamén hai festas o mes que ven en Queixas. A Comisión de Festas de Queixas anunciou as súas festas para o 20 de xuño, pero tamén as súas festas grandes o 4, 5 e 6 de setembro. Dende a Comisión de Festas informan que os domingos 7 e 14 do vindeiro mes de xuño van a estar no Bochinche de 12 da mañán a 2 da tarde para todos aqueles que queiran colaborar coas festas tomando algo. Ademais, tamén xa están pasando polas casas pedindo os donativos. Mais temas, o Concello de Cerceda activou un ano máis a actividade chamada Verán Saudable, unha actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que ten lugar na zona verde no Parque Acuático, no Xardín Botánico e no Paseo Fluvial. Van a ser os martes e os xoves. Hai 2 turnos para elexir, un de mañán de 11 a 12 e outro de tarde de 8 a 9. O prezo é de 13 euros o mes para os adultos e 9 euros para maiores de 65 anos. Van a facer ximnasia de mantemento, aquallín, xogos tradicionais, andainas ou zumba. E vai a comenzar xa o xoves día 11 de xuño e rematará o día 3 de setembro. O prazo para inscribirse vai a estar aberto ata mañán venres día 29. Será o último día para poder inscribirse ou ben no rexistro do Concello ou pola sede electrónica. Se teñen calquera dúbida tamén poden chamar ao teléfono 981 68 60 68. E se vostede quere doar sangue, este vindeiro luns día 1 no campo da Feira de Cerceda, se pode doar sangue pola tarde. Estará o autocar doados ubicado no campo da Feira de Cerceda este vindeiro luns día 1 de 4 da tarde a 9 da noite. Así que ese horario no que poden doar sangue en Cerceda o próximo luns. E tamén todos aqueles que estén pendentes de pasar a ITV de maquinaria agrícola, que sepan que a Unidade Móvil de Inspección Técnica de Maquinaria Agrícola vai a estar na Silva do 27 ao 31 do mes de xullo. Do 27 ao 31 de xullo se pode pasar a ITV de Maquinaria Agrícola na praza, no campo da Feira das Nenas, na Silva. Mais temas, agora falamos da apertura do Parque Acuático. O próximo mércores 10 de xuño abre ou reabre o Parque Acuático de Cerceda, donde todo xa está preparado. Se vai aplicar unha suba na tasa de 2,5 euros, ou melloito, se vai aplicar unha suba nas tasas que despois de 4 anos se realiza no Parque Acuático. En este caso, dende o Concello sinalan que a actualización de precios é a primeira que se fai dende fai 4 anos, unha suba que en este caso é de 2 euros na entrada, salvo os máis pequenos que non se lle modificará. Tamén falándolles do Parque Acuático, pois dende o Concello de Cerceda informan que a piscina municipal da Silva este ano vai a ter unha tasa por utilizala de 2,5 euros. Esa tasa vai a estar exenta de pagala todos aqueles que estén censados no Concello de Cerceda. E seguindo con instalacións acuáticas deportivas, falamos da piscina climatizada de Cerceda, que está nestes intres co prazo aberto para novas plazas para a piscina climatizada, novas plazas para os cursiños de natación.
Ata mañán, que sería o último día, está o prazo aberto para solicitar novas plazas ou cambiar de día e de hora dos cursiños de natación. Logo, xa a partir do mes de xuño, durante todo o mes, teñen que facer a inscripción para formalizar a plaza no rexistro do Concello. Na xornada de onte abriu o plazo para anotarse o programa de Benestar en Balnearios da Xunta de Galicia. A Xunta volve a poñer en marcha o programa Benestar en Balnearios, unha experiencia de lecer e saúde destinada aos maiores de Galicia, que en Cerceda moitos veciños tamén disfrutan dela. Son estadías de 10 días en réximen de pensión completa, aloxamento, almorzo, comida e cea, a escoller entre 15 balnearios de Galicia, quendas desde o 15 de xullo ata o 31 de decembro deste ano. Vai dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55 e un dos seus acompañantes. O prazo de inscripción abriu na xornada de onte, vai a estar aberto durante un mes ata o 27 de xuño. Se queren ter máis información ou que lle axuden a tramitalo, poden dirixirse aos servicios sociais do Concello, que están na terceira planta da Casa do Concello, ou poden chamar por teléfono o 981 68 60 68. Outro programa de conciliación que ten o Concello de Cerceda da vida familiar e laboral é o programa Bos Días Cole, que leva xa varios anos realizándose nos colexios do Cruce de Cerceda e tamén no Celso Emilio Ferreiro da Silva. O programa Bos Días Cole está aberto o plazo para inscribirse para o próximo curso escolar 2026-2027. Ata o venres 5 do vindeiro mes de xuño, ata o venres 5 de xuño, está aberto o plazo para anotarse no Bos Días Cole, tanto no Colexio de Cerceda, que é de 7:30 da mañán a 9:30, como no Colexio da Silva, de 7:30 a 9 menos cuarto, con servicio de monitores e almorzo, antes do horario lectivo. Decir que poden facer a reserva pola sede electrónica na web municipal ou no rexistro do Concello. E se teñen dúbidas, teñen que chamar o teléfono 981 68 60 68 polas mañáns. E rematamos cas predicións do tempo. Mañán seguimos co predominio da influencia anticiclónica sobre Galicia, polo que teremos unha xornada na que as brétemas costeiras van a estar moi presentes en todo o litoral galego na primeira mitad do día. Logo se irán retirando xa nas horas centrais de cara ao mar. O resto de Galicia terán nubosidade de tipo medio alto. O que quere decir é que as temperaturas van a sufrir un descenso entre lixeiro a moderado, especialmente no litoral, onde as néboas poden ser persistentes. Os ventos serán frouxos con intervalos de moderados no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo. Gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.